Bueno, descríbeme un pouco como era esa fauna, como era eso que realmente marcou a época do ciber. Non foi unha cousa inmediata, Mm. vale, empezou con grupos moi heterogéneos, pero, o sea, non había, digamos, un grupo, estaban, por decirlo así, os grupos que xa estaban de antes de fora do ciber. Sí. Despois, co tempo, eso foi degenerando, empezáronse a xuntar xente que nin te imaginabas que puderan, sabes, ter unha relación entre eles, sobre todo porque, claro, hoxendía é o que che digo, eu teño 37 anos, ti tes 29, son 8 anos de diferencia, pero non parece tanto. Mm. Pero daquela, Cando eras pequeno notase moito máis. claro, ver un rapaz de, imagínate, de 17 anos xogando cun de 13, por exemplo, chama moitísimo a atención, Sí, pero sí. son cousas que sí que ocurrían, sabes? Porque non hai esa barrera de falar de intereses, non, cando estás xogando, estás xogando. Sí, era Sabes? igual. E Claro. además, nun deporte como é o fútbol sí que se nota moito porque é físico e se mides 50 centímetros máis co outro, pois, aunque o outro sea mellor, vai haber unha gran diferencia. Pero xogando aos xogos de ordenador, aí... Claro, cando pode ser máis pillo, por exemplo, Sí. nun xogo de estrategia ou cosas así, pero eso en xogos, por exemplo, como shooter, sabes? Que Mm. é a habilidade que teñas ti, é a práctica que teñas ti, sabes? Mhm. Entonces, dos primeiros xogos que empezaron a calar así un pouco era o Quake 3, Quake sabes? 3. Cando abrimos, era casi o xogo que máis se xogou. Despois había algún, temos un xogo cutrísimo de Hércules de Disney, Ah, sabes? sí, sí, calé, sí, calé, sí. Pero a moita xente gustaba, por algún motivo, non? Bueno, pero o Quake 3 eu creo que foi o primeiro hit do ciber. Cando abrimos, era tan cutre a situación que para crear a partida tiña que ir eu co disco, que isto comentou no tamén Chibi, tiña que ir co CD, poñelo no ordenador que quería crear a partida e Mhm. despois o resto uníanse. Os que se unían non necesitaban un disco para arrancar o xogo. Despois, co tempo, fixamos os cracks dos xogos e tal. En fin. Eh, pero sí, o sea, eso foi o primeiro xogo. Fui digamos, o primeiro gran grupo de xente que empezou a xogar o Quake 3, porque prácticamente todo o mundo xogaba sempre o mesmo mapa, sabes? Non me acordo como chamaba, pero este que tiña os saltos que, bueno, todo o mundo sabe cal é. Nada, a xente empezou a saber o que é, pois, moverse con WASD, sabes? Sí. Apuntar co rato, sabes? Pegar de raigonazos a xente na cara, sabes? Generou un clima de competición moi sana, moitos piques, sabes? Moitos basiles, non? Moitos vaciles, moito tamén non tanto co shooters, pero máis co de estrategia en plan, Rubén, póñeme 3 minutos máis que acabemos a partida, sabes? Pero sí que había moito deso, os piques eran sanos e moitas veces as partidas non acababan cando se acababa a partida, a partida acababase máis tarde, falando do que pasou durante a partida. En plan, sí, claro, matástesme porque estabas campeando, Sí, sabes? sí, E sí. non acababa a discusión co final da partida, eu tiña 10 puntos, ti tiñas 7, sabes? Había esa clase de competición despois, sabes? E despois o rollo de que había unha persona xogando, dous mirando, ou tres mirando, sabes? Daquela que se fumaba tamén, pois algún que quería molestar, pois botaba yo fume por diante da pantalla, sabes? Ou facille cosquillas ou calquera cousa así. Pero era unha época bonita. O Quake 3 xa che digo, foi o primeiro xogo que enganchou ali. Despois, Tuvo que haber unha serie de xogos clave, non? Además era unha época na que hai unha serie de títulos que son increíbles. Vamos, si queres, cal foi... Que xogo recordas ti como claves do ciber? depende da época, Mm. porque non foi sempre o mismo. É dicir, o Quake 3 foi o primeiro, digamos que enganchou a moita xente. Despois tuvemos xogos como, para min, o mellor dos dous é o Unreal Tournament, na miña opinión. É un pouco máis lento, pero é máis estratégico, os mapas son máis complejos, o uso das armas é máis complicado, sabes? Nese sentido, para min requiere máis habilidade. Outra xente estará en desacuerdo, pero bueno, Que o poñan nos comentarios. estamos os que sabemos e estamos os que se equivocan, Vale, sabes? vale. Pero non, sí, a mí gustaba máis un Real Tournament porque tiña máis complejidade e tal. E o que tiña tamén despois un Real Tournament que eu aprendín a facer os mapas para ese xogo. Poñeron
vemos algunha foto dun mapa ou algún cachiño de vídeo ou algo así, pero cando empecé a facer os mapas, despois xa empezabas a facer caralladas que polas risas, no? Tiñamos os mapas con nombres raros, Juevator, sabes, tiñamos Malas Lenguas Reloaded, divertido, sabes? Malas Lenguas creo que comentará Anxo nun título dos vídeos que creo que é moi recordado ese... Sí, no, pero que Malas Lenguas Reloaded foi a segunda versión dun mapa. Vale. Porque Malas Lenguas foi un dos primeiros que fixen e era unha puta mierda. era malísimo. A ver, estaba mal feito. Non é que o mapa non fora divertido de xogar, nin que... Non, de feito a xente xogou ali, pasou no bomba, sabes? Pero o mapa estaba moi mal feito. Os bordes das superficies non estaban ben alineados, non sabía eu facer as cousas así. Pois, co tempo fun depurando un pouco a técnica de facer mapas, e Malas Lenguas Reloaded foi o mapa que fixen, digamos, de homenaje á xente do Ciber, porque ten unha habitación oculta cos mellores objetos. Creo que ainda o test, no? A ver se podemos meter uns vídeos, creo que se podría estar vendo neste momento coa tecnología. Podemos superpoñer aí isto, siglo XXI, tío. Dos que conservo, probablemente Honorion. Este é un mapa, se te fijas, non ten nin miniatura. A luz feita unha merda. O Skybox está é literalmente a caixa, ves que se ven os bordes de que está super mal feito. Pero bueno, este é un mapa que se xogou no seu momento tamén. Podías te esconder aquí dentro, verdad? Te fijas aquí, hai unha cantidad de luces infernales que hasta ni se ve nada para dentro. Pero está o rollo da vida. Pois estás aquí máis armas, isto é texturas mal alineadas, terrible. Puxei aquí unhas botas para subir aquí e coller a sniper, caralladas así. Bueno, este é un mapa moi mal feito, foi dos primeiros que fixen. E despois tiñas aquí o Redentor, que lle chamaban o Red de putas, o Red. Pois fixera Intermission, que esa creo que o perdín. Conservo Intermission 2, xa está máis currado. Notase que a min caíme mal os campers, por eso as municións de sniper están en sitios chungos para que a xente se teña que esforzar. Tiña o rollo de poder ir por aquí a caer, bueno. Isto aquí está de maneira que non podes subir de calquera maneira, tens que ter as botas para saltar ou algo así. Isto é para causarlle epilepsia aos nenos pequenos. Aquí estás o cinturón de armadura, cosas así. É un mapa bastante sencillo, pero a xente xogou tamén. Temos Juevator, que é o mitiquísimo, é o chumo que che comentaba antes, Juevator, aquí está, mira. Que está super mal alineado todo, fíjate aquí, sabes, detalles como este. Aí está, xa reta. Ves, detalles como este, que están mal alineados os polígonos. Detalles como esto, que está mal colocado todo, pero bueno, é un mapa que a xente xogou moitísimo tamén. Xente, pois, snipeábase de un lado para outro. Pois a xente facía estas típicas aquí, cando a xente iba a coller a rocket aquel lado, facía... Pois estaba, bueno, cousiñas aquí, estaba o red aquí. E a xente facía as cousas como, por exemplo, que sei, tirar o redentor por aquí, e ir coller a outro por aquí abaixo, e se había alguén dentro desta caseto, pois, bum, e estoupaba. Temos Ecstasy, que non sei por que lle puxara este nombre, pero bueno. Tamén se xogou no seu momento. Onde estaban as botas aquí, que non me acordo aquí? Entón, as botas eran unha cousa prioritaria deste mapa porque che permitía chegar a sitios que tiñan cousas especiales. Por exemplo, te subías por aquí arriba, dejabas un salto e chegabas aquí e collías a sniper. Este lume queima, como esperarías. Pero hai outras cousas que non queiman, como este lume. Entón, ti saltas por... Joder, el cajo virgen. Saltas por aquí
e leva xa un teleporte para coller o redentor aquí. E bueno, tiña esas cousiñas. Temos mapas como divertido, que aquí pues, encheronse a xogar Vitorino máis o Pesky, por exemplo. Teñan cosas, pues... sonidos custom, sabe? Cosas así. Bueno, non ten moito máis, pero sí que daba para duelos interesantes, para xogar de un contra un estaba moi guai este mapa. Malas Lenguas original non a conservo, pero temos... non, sí que temos o Malas Lenguas original, que era horrible. Este era horroroso este mapa. E ainda así a xente xogou. Mira, isto cando non sabía facer as luces, puxo unha mierda. Pero o que che dixo, mira, ves, cousas sin alinear aquí, no chan, escaleiras que parece un templo inca, sabes? Esta é a versión original, non recordo, creo que non tiña sala secreta ni nada esta. Bueno. E despois esta versión que fixen nova, que é Malas Lenguas Reloaded, xa máis currado todo, sabes? As cousas están ben alineadas no chan, sabes? Tes, pues, sonidos custom de... Gracias, Chippy. Temos os ascensores con partes móviles. Con sonidos custom tamén. Que máis temos por aquí? Eu que sei. Temos detalles como agua invisible para poder subir por aquí, sabes? E puxen unha caralla desta. E despois está a movida mítica deste mapa, que é a sala secreta. E ti empezas a ver xente como Búa, empezas a ver xente como José, como Iago, como Anxo, bueno, todos estes, xa ves? É o homenaje aos habituales que xogaban un Real Tournament, pero claro, despois chegas á sala secreta e encontras esta mierda e dache rabia. Entón estás que disparar. Entón, que faz? Pegas un tiro, activas eso, cerras a salida e morres. A xente despois usaba o tema este de que si, como aí está, por exemplo, o Redentor, están estas cousas aí, hostión, chaval. Como aí está o Redentor, por exemplo, o que facía a xente era esperar aquí na salida da habitación, colla o Redentor, colla a armadura, un arma de rebote como por exemplo esta ou como Flak Cannon, esperaban aquí a que entrara na habitación para disparar un tiro de rebote, a xente empezaba a morrer, ti escapabas e se alguén morría dentro, pois daban os puntos a ti, estaba guai. E por último, o último mapa que fixen así deste xogo fora... onde está? Captura de Flag, era divertidísimo, que é unha versión máis grande de Divertido X, basicamente. Un mapa de captura de flag, na miña opinión este é o mellor mapa que fixen, pero, aunque non sempre funcionaba de todo ben, sobre todo a parte móvil esta de aquí, que é un Cristo. Pero vamos, ti ibas para a base do enemigo, tiñas que subir por aquí, iban a estar pois campeando aquí ou de fora, colles o ascensor para arriba, colles a bandeira, pois tes estes dous ascensores, podes elegir por cal queres salir. O ideal é darlle os dous para engañar a xente, para que non sepan por cal vas baixar. E por algún motivo se activou o chisme este, non sei moi ben por qué, pero bueno. Calquera caso, tiñas que vir por aquí porque non podes tirar o teleporte, porque che cortan o... Pero sí, ese foi un mapa de homenaje que fixen a xente do Ciber, pero mapas moi simples, como ese, o Juegator, que aparte tamén estaba super mal feito, con fondos moi psicodélicos e tal. A xente aí enchiuse a... fixáronse miles de mortes neses mapas, sabes? A xente pasaba bomba, ajustaballe, dabanche ideas de podías poñer isto aquí, ou podías facer isto.
Claro, podes poñer esta arma neste sitio que tal, podes poñer aquí algo para que non campeen tanto, daban ideas, sabes? Había unha comunidade de discusión, de creación, de xogo, había todo... Claro, era bonito porque a xente non sempre tiña 2 euros ou 3 euros para gastar todos os días. Entón a xente, aunque non tuera os cartos para gastar e para ir xogar cos colegas, sabes? Se non tiña 2 euros, pois igual tiña un, e se non tiña ese día, pois nada, porque claro, eran rapaces, sabes? Se non tiñan pasta ese día, pois estaban ali socializando, aprendendo cousas, porque tamén, sabes, queres que non, pois igual ti estás mirando unha cousa e comentas e, oi, mira, este rollo de, que sei, do que pasou cos árboles de non sei que, claro. Pero bueno,